Para o Ateneo de Santiago é unha satisfacción poder falaros aquí dunha personaxe que foi moi interesante nesta cidade, na historia desta cidade, que foi Aurelio Aguirre, un personaxe tan interesante como desconocido neste tempo que vivimos, pero que realmente foi o desencadenante dese banquete de colxo que situou a Compostela e a Galicia na modernidade que significaban as novas tendencias políticas daquel momento, de mediados do século XIX, e que realmente foi un acto que ten, eu creo que ainda están por facer as lecturas da repercusión política e social que tuvo ese meeting celebrado en 1856 e donde Aurelio Aguirre xogou un papel fundamental. Nos temos aquí a dúas personas que acaban de publicar un libro fundamental para entender a obra de Aurelio Aguirre, que son os Recuerdos de Agosto, que realmente, podríamos decir, nesta edición están casi as obras completas de Aurelio Aguirre, pero este libro penso que marca un fito extraordinario na historia de este personaxe e que pode significar a recuperación histórica da figura de Aurelio Aguirre. E para falar do traballo, temos aquí a Olivia Rodríguez González, que é a directora da colección Rescate, da editorial Alvarellos, e que é a autora realmente do traballo fundamental deste libro, no que tamén hai unha aportación de Xurxo Martiño González, que é autor do estudio histórico sobre o personaxe. E temos tamén o editor, a Enrique Alvarellos, que realmente xogou un papel tamén fundamental nesta historia, posto que foi o que puxo en marcha este volumen, tamén apoiado polo Consorcio da Cidade de Santiago, e que nos vai a permitir recuperar seguramente a memoria de Aurelio Aguirre. Alvarellos presentará a autora do traballo e falará do libro ampliamente, pero eu quixera aproveitar a miña presencia neste acto para recordar unha figura que tamén me parece fundamental, moi descoñecida, pero con meu servicio moi interesante, que é a que lle debemos moitos compostelás a memoria viva de Aurelio Aguirre, que foi o último poeta neorromántico desta cidade, don Antonio Prado Díaz, que durante 50 anos se constituiu e se autoproclamou cuidador perpetuo da tumba de Aurelio Aguirre. Este home, poeta, pintor, autor de prácticamente todos os letreiros da cidade de Santiago entre 1920 e 1970, ao mesmo tempo de poeta, pintor, e cunha característica moi singular, porque é o autor de prácticamente todos os bombos dos grupos de gaitas de Galicia, foron pintados por don Antonio Prado Díaz, recitador magnífico, guía da cidade de Santiago, e que publicou o seu último libro no ano 1971, a Guía Artística de Santiago de Compostela, que el mismo vendía nas portas da catedral. Bueno, don Antonio Prado Díaz, eu conocín a tres personas que falaban trampitán. O trampitán é un idioma inventado por ese orensano ilustre, don Antonio de la Cova y Gómez, e que tiña unha gramática e un dicionario. O trampitán é unha especie de esperanto nacido en Galicia, e, bueno, conocín a Carlos Casares, que era capaz de articular varias frases en trampitán, conocín a Manuel María, que era tamén un recitador de versos en trampitán, e conocín a don Antonio Prado Díaz, que era o único capaz de explicar a Catedral de Santiago en trampitán. De forma que cando alguén se lle ponía tonto, ou cando lle caía mal, el que fora contratado para facer a explicación da catedral proseguía a explicación en trampitán. O cal se producían todo feito, todo tipo de cuestións curiosas. Nunha ocasión,
pois unha persona de Madrid que o denunciou porque explicara a catedral en galego. E entonces, no ano 1961, entonces aquilo creou un problema, non? Porque realmente o que acabou foi chamando inculto a aquela persona porque non conocía o idioma universal que era o transitaba. Bueno, era un personaje tremendamente curioso, e tan curioso que todos os anos, chegado mediados de xullo, se trasladaba a Bonaval cargado por seus pinceles para repintar a tumba de Aurelio Aguirre, porque ele era o cuidador perpetuo desa tumba. Realmente, don Antonio Prado Díaz foi o pintor de prácticamente todas as nichos do cemiterio de Bonaval e conocía cada un das personas que había ali soterradas, porque el mesmo tiña, dentro desa virtude poeta, tiña unha habilidad moi recoñecida, que era facer epitafios para as tumbas, de forma que cando alguén se lle morría, alguén que creían que debía destacarse de alguna maneira, se lle encargaba a don Antonio Prado o epitafio e el mismo, con seus pinceles, o transcribía aí. Hubo un momento tremendamente delicado, e que foi cando se pecha o cementerio de Bonaval e don Antonio Prado, xa nos seus últimos momentos, é incapaz de entrar a pintar. Entón recurre a dous xóvenes guías que estábamos ao pé do Pórtico da Gloria e da Catedral, posto que traballamos no museo, que eran José Ramón Lema Bendaña, hoxe bibliotecario da Universidade de Santiago, e eu mesmo, que éramos os axudantes do cuidador perpetuo da tumba de Aurelio Aguirre. Entón, don Antonio se quedaba ao outro lado da verxa, nos subíamos a aquela verxa pechada desde facía uns anos, e ele nos iba dando indicacións e nos garraba cando se nos iba a pincer un pouco. Pero quero dicir aquí que don Antonio Prado, ademais de falar en Trapitán, sabía de memoria toda a obra de Aurelio Aguirre. E iso permitiu que moita xente da miña xeneración e sobre todo os que nos movíamos nese entorno puderamos realmente non solamente conocer a obra de Aurelio Aguirre, sino interpretada magníficamente por este home, do que lamentablemente só queda unha calle dedicada na súa rúa, na súa cidade natal, na súa poboación natal, que era Menide, e prácticamente nada máis. Era unha persona moi querida, moi recoñecida, sobre todo no barrio Vista Alegre, que era onde ele tiña montada a súa vida, e no entorno da catedral. Creo que realmente moita da xente desta cidade percibiu todos os ecos dese poeta romántico de vida tan apaixonante e ao mesmo tempo complicada no seu punto final, gracias a este personaxe que creo que merece un mínimo recordo, ainda que sexa, xa que non figura no libro, e é normal que non figure porque, bueno, realmente isto, o que eu estou contando aquí é tamén fruto dunha vivencia personal e dunha proximidade a esta persona da que podía contar infinitas anécdotas. Xa por último, decir que don Antonio Prado nunca cambiou os cristales das súas gafas, pero si cambiaba as monturas. Co cal, as súas quebrinas redondas se tuveron que adaptar a monturas de todo tipo, de forma que realmente a imaxe que transmitía era tremendamente anacrónica. Eu fixe unha entrevista que está publicada na Nosa Terra en 1978, en onde aparece a foto con esas gafas, e realmente eu creo que reflite moi ben o personaxe. Por último, decir que o gran empeño de don Antonio Prado foi que a Biblioteca Galega reeditara a única obra que había publicada de Aurelio Aguirre, esas obras selectas. Eu, que traballaba na Voz de Galicia e que tiña publicada cousas na Biblioteca Galega, movín todo o que pude para que se fixera a reedición. Isto foi no ano 84 e tardamos 10 anos, e gracias á intervención de Santiago Rei Fillo, que foi realmente o que o conseguimos que tamén co apoio do consorcio se reeditase esa obra. Antonio Prado non chegou xa vivo a velas publicadas, nin a conseguir algo que tamén foi moi importante, o traslado dos restos de Bonaval a Boixaca. Eu lamento que se non este aquí Xerardo Estévez, aínda que me prometeu que iba a estar, porque ele sí que ten moitas cousas que contar
deste episodio, non me sento tamén de intríncules e de gracia, non? Pero eu tamén podo dicir que unha das cousas que publiquei na Voz de Galicia era que o alcalde da ciudad, Xerardo Estévez, guardaba un cadáver no seu despacho. Provocou isto unha tremenda reacción e, efectivamente, os 15 días de salir esa información, os restos de Aurelio Aguirre foron trasladados dende o cementerio de Bonaval hasta Boixaca e instalados ao lado de Vallinclán, que é onde hoxe os podemos visitar. Non vamos a entrar en detalles de como estaba aquel cadáver. Salvador creo que estaba tamén un pouco por ali, nos podía contar algo, pero sei que non vai a querer. Pero decir que sí que había ali unha confusión ósea realmente complexa, non? Simplemente contar estas pequenas anécdotas porque creo que sí que poden aportar algo de valor engadido a un libro maravilloso e fundamental do que ahora nos vai a falar Álvarez. Gracias, Xosé Ramón. Amigas e amigos do Ateneo, primeiro, como responsable da editorial Alvarellos, quero agradecervos este convite. Efectivamente, sabíamos da historia de Prado e tamén dese traslado dos achados dos restos dun a outro cementerio e de toda a peripecia que parece ser nos rodeou, pero este non era o lugar onde volcar esa información. Si está pendente de facelo, quizáis nese gran ensayo tamén do que está pendente Aurelio Aguirre, non? Ese gran ensayo sobre o misterio que sempre rodea a súa vida e que neste último ano de traballo tamén tuvemos varios capítulos dentro dese achado, non? Ben, quedei en facer dúas cousas hoxe brevemente para dar paso ao libro. Primeiro vos vou presentar a Olivia Rodríguez e despois falar brevemente, moi brevemente do libro que nos ocupa hoxe, non? Olivia Rodríguez é doutora en Filoloxía Hispánica, fíxose doutora e estudou na Universidade Complutense de Madrid, é titular de Teoría de Literatura e Literatura Comparada hoxe na Universidade da Coruña, e as súas liñas de investigación veñen sendo o comparativismo ibérico, a narratoloxía, a crítica e a ecdótica. Autora de libros como A Estética e Teoría da Cultura en Vicente Risco, do ano 2001, ou Vicente Risco, escritor, etnógrafo e ideólogo do galeguismo, tamén del romanticismo a la posmodernidade, un ensayo no que colaborou. Editora literaria das Sonoras Cordas, 15 poetas desde Galicia, publicado no 2005, e 2 volumes, saídos no 2009 e 12 respectivamente, titulados Novas achegas ao estudo da cultura galega. Publicou capítulos de libros e artigos en Grial, Madrigal, Revista de Filoloxía Románica, Revista de Lenguas e Literaturas Catalana, Gallega e Vasca, A Trave de Ouro, A Tribuna, etc. Nos próximos meses, penso que dentro deste ano, vai publicar a edición crítica do Corpo de Pé, de Risco, coas orientacións do Seminario de Edición e Crítica Textual do Instituto Germán Orduna de Bos Aires, onde levou a cabo unha estadía de investigación no ano 2012. Participou, así mesmo, como investigadora no proxecto poesiagalega.org e na actualidade no proxecto Existe a mobilidade das mulleres na literatura galega e irlandesa contemporánea. O seu traballo máis recente é esta edición crítica da obra poética de Aurelio Aguirre, este volume titulado Recuerdos de Agosto, obra poética 1850-1858, que acabamos de publicar, como dixen, como sabedes, en Alvarellos Editora, en coedición co Consorcio de Santiago. Este volume pertence a unha colección, da que tamén falou Ousa, ao principio, que chamamos Rescate, que se iniciou hai agora casi 10 anos, a inicios do 2005, coa publicación de obra inédita en libro de Álvaro Cunqueiro. Levamos publicados ata hoxe 18 volumes, e dende o volumen 10-11 aproximadamente, Olivia é a responsable da colección. Desde aquela colleu un pulo importante e interesante e imprescindible para nós.
A parte de ser a directora da colección, 3 volumes desde aquela hasta hoxe, a parte deste, ela responsabilizouse da edición, do estudo, da edición crítica, da selección, da escolma, dos traballos. Foron os que dedicamos a Urbano Lugrís, a obra literaria do gran pintor, titulado Balada de los mares del norte, o que dedicamos a obra breve, vencellada con Galicia, do Nobel Cela, titulado Retorno a Iria Flavia, e o terceiro destes foi onde se reúne unha pequena parte da inxente obra breve xornalística de Mariano Tudela, pai de Olivia. E así chegamos a este Recuerdos de Agosto, Aurelio Aguirre. No libro, como xa moitos sabredes, reúne ata 133 poemas do gran romántico compostelán, do gran esquecido tamén, como se dixo. Mais de 80 destes poemas son inéditos, partiron de varias fontes, basicamente de 2 manuscritos, e desto nos falará Olivia. O libro está acabado de saír, estamos iniciando a súa xeira de presentacións e de difusión. Hai 15 días presentouse aquí na Fundación Torrente, que foi o solar que albergou a casa natal, os 2 edificios pegados que había antes do actual, a finais do 19, nun deles naceu Aurelio Aguirre, e aí se deixou unha placa conmemorativa co primeiro verso do brindis, do banquete de Concha. Olivia fixo deste libro ou sublimouno dunha maneira realmente impresionante. O rigor filolóxico e histórico está en cada unha das páxinas, ela estudou cada poema, estudou cada verso, e o resultado é unha gran edición crítica que engade moito valor ao achádego dos propios poemas. E fixa, ademais, para a posteridade, a expensas de que aparezan, porque han aparecer, seguramente, novas cousas, pero ben, o libro intenta recuperar todo o que foi atopado durante estes últimos 12 meses de traballo. Ben, Aurelio Aguirre é unha peza fundamental, como tamén avanzou Pousa, e como vos sabedes, para comprender aqueles anos nas que Galicia se estaba construindo, a construcción do país, a construcción da identidade estaba nun punto de inflexión que se ten chamado pre-rexurdimento, nos albores do rexurdimento. Estaba nun punto de inflexión no que Aurelio Aguirre foi testemunha e estaba en todos os lugares onde compría. Por eso que fose tan esquecido ata hoxe é algo que non se entende. A colección Rescate nosa está feita para eso, para intentar paliar ese esquecemento. Quero darlle unha vez máis a enhoraboa a Olivia polo traballo, pola axuda que nos está brindando nesta colección e na editorial, e a todos vos por estar aquí, e doulle paso a ela para escoitar. Gracias. Pois boas tardes a todos, moi agradecida de ter un público tan numeroso, tan expectante, tan fervoroso seguidor de Aurelio Aguirre, porque outro día na presentación aquí ao lado saían ata persoas que se declaraban fans de lectoras de sempre, unhas mulleres, non? Como sempre tivo este poeta desde que empezou a ser famoso nas aulas de Santiago. Moi agradecida ao Consorcio de Compostela que colabora na edición deste libro, por suposto o editor Alvarellos e, por suposto, claro, o Ateneo de Santiago. Para min unha honra estar aquí e ter tempo, máis alá dunha presentación, para explicar no posible en que consiste o libro, como foi nacendo, como se fixo o traballo e que podemos averiguar de Aurelio Aguirre e que quedou no misterio aínda. Este traballo é un traballo en equipo, realmente. O auténtico impulsor foi Enrique Alvarellos, que atopa un día do ano pasado, 2012, lendo na rede, atopa un blog onde se dá noticia da existencia de un libro de manuscritos do poeta Aurelio Aguirre que se custodia na biblioteca do Museo de Pontevedra. A partir desa noticia que ele empeza esta aventura, porque ele interésase por ese manuscrito, vai velo, vai comprobar que efectivamente
pode ser ou non pode ser de Aurelio Aguirre, e entón, nas súas, cando me comunica que vai levarlo á colección Rescate, e conta, claro, con o meu entusiasmo, pouco tempo despois encárgame a min hacer a edición crítica, porque non é un libro, el atopa que é un libro que ten poemas mesmo con distinta caligrafía, atopa entre as páxinas unha notiña de Xosé Filgueira Valverde, onde di, é posible que isto sexa de Aurelio Aguirre, ainda que parece que hai varias mans escribindo poemas, non está seguro. O certo é que o libro estaba aí desde o ano 1987. Sabíase que estaba aí, é dicir, non é un achado da nada, senón que, como digo, é no prólogo como a carta roubada de Allan Poe, que está diante, que se sabe que está aí, pero que faltaba a man, neste caso a de Enrique Alvarellos, e a súa decisión de publicarlo. Ben, a partir da existencia deste manuscrito, eu de Aurelio Aguirre sabía, non tanto como a ti, sabía nese momento o que sabía cousas desde nena, porque hai unha lenda en Santiago, pero hai unha lenda en Coruña sobre Aurelio Aguirre. O que se sabe, eu admiraba a Aurelio Aguirre, sabía como era físicamente, coñecía uns poemas, sabía que morrera en San Amaro, e tiña esa obra romántica de poeta suicida que fai, por un lado, que se interesa moita xente por él, pero por outro lado tamén afasta, de unha maneira máis rigorosa, académica, afasta, non? O feito de atreverse con unha persoa, un escritor de semellante biografía, de semellante fortuna, despois incluso de morte. Ben, unha vez que se parte deste libro aparecen máis cousas. Eu empezo a traballar, decátome de que, bueno, é un libro de manuscritos, efectivamente hai un poema que abre e outro que pecha o libro está feito por encadernado, feito por Aurelio Aguirre, aparece a súa firma no lombo, anda por aí, nas terceras altas. O título que leva é Recuerdos de Agosto, que está no lombo tamén. E cando se abre nas gardas do libro, é dicir, nas páxinas en branco, onde normalmente están dedicatorias, aparecen dous poemas de dous amigos de Aguirre, un sen firmar, outro firmado, porque hai que dicir que este libro ten moitas follas arrincadas. En ese está o sinal, a parte de marcas que veremos, explicarei por qué. Un dos poemas é dun amigo de Aurelio Aguirre, Eduardo Bustillo, que dedica a necrolóxicas, que foi un íntimo amigo dele, asturiano, estudante en Compostela. E o último poema, a segunda guarda, é de Francisco Santos Ugarte, un poeta cubano de orixe galega, que estivo aquí tamén en Galicia. Ben, os poemas son de Aurelio Aguirre. A letra de Aurelio Aguirre empezamos a identificar, empeza Enrique a ver certos riscos que o identifican, e entón empezamos a partir de aí a busca, a procura de novos textos, e aparecen moitos manuscritos soltos en diferentes arquivos. Aparecen tamén un caderniño do que tamén se sabía que existía, pero que nos deu moita guerra porque apareceu ao final de toda a recompilación, cando eu xa tiña feita máis ou menos ao grosso da edición crítica. É un caderno que ele fai cando é estudante en Santiago con 17 anos, estudante de bacharelato. É do ano 50, está aí a data, poesías de D.A.A., don Aurelio Aguirre, é un caderniño do tamaño como este, en 16, que está cheo de apuntamentos de estudantes, está cheo de debuxos, hai debuxos como este, e hai moitos poemas. Entón eu decátome de que este libro, que só se coñece por aquel traballo que fixo Xosé María Álvarez Blázquez acerca dun poema en galego de Aurelio Aguirre, é un traballo que ele publica no ano, se non me equivoco, 80 e algo, teño por aí. Entón, publica un traballo en Grial dando noticia de que hai un poema de Aurelio Aguirre en galego, que ele descubrira a través dun descendente de Andrés Martínez Salazar, un caderniño onde aparece ese poema.
estaba fotografado en varias páxinas, pero non se sabía que ese caderniño contiña ata 50 poemas de Aurelio Aguirre desa época, dos 17 anos, poemas de adolescente. Este caderniño inteiro, transcribímolo, eu vi que había 2 poemas que despois estarán no manuscrito Recuerdos de Agosto, que son El poeta e El mundo. Entón, utilízoos tamén para analizar as variantes, pero o resto do caderniño aparece na última parte da recompilación, eses 50, porque son poemas máis ou menos formados algúns, pero outros son tanteos, ensaios, mesmo bromas do estudante. Como broma, eu podería cualificar ese poema ao que Xosé María Álvarez Blázquez deu tanta importancia, como indicando que era un poema en galego que sinalaba a Aguirre como un autor que sería do resurgimento de non ter morto, non? Porque xa estaba utilizando o galego. Aurelio Aguirre utilizaba o galego sen ninguna dúbida, podemos afirmar, porque Serén era de orixe vasca, pertencía a unha familia de artesanos vascos que se relacionaban entre eles, de aí sae a amizade con Nicolás Murguía primeiro e con Manuel Murguía despois. Era unha persoa que desde moi neno, porque xa se ven eses poemas no caderno de estudante, andaba polas rúas, polas suburbios de Compostela, tratando de axudar os máis desfavorecidos. Os máis desfavorecidos falaban galego, el utilizaba ese galego, pero aínda non dera o paso de leválo á poesía culta, que é a que el fai. Porque ese poemiña que atopamos no caderno de estudante é un poemiña, é unha copla de estudante para meterse con un profesor. É dicir, é unha mostra do que se chama poesía popular non tradicional. O sea, os típicos poemas, coplas, amenazando, concretamente amenazando a un profesor de darlle unha vareta directamente. Témolo por aí, podo despois ler algún exemplo. Entón non ten a trascendencia, creo, que lle está dando Álvarez Blázquez. Non sabemos o que teria feito Aurelio Aguirre, seguramente sí teria participado no resurgimento, pero a prova estaba como sobredimensionada. Ben, seguimos cos textos. Este sería o primeiro cronolóxicamente falando, entón, 1850. O segundo caderno de manuscrito sería Recuerdos de Agosto. De que data é Recuerdos de Agosto? É un libro que el escribe, copia, transcribindo poemas que xa apareceran na prensa, que xa tiña el, no ano 1857, que é cando ven de estar en Vigo, aquel verán famoso, decisivo para Aurelio Aguirre, ven de ser recibido en Vigo polo grupo de intelectuais que se reunían en torno a La Oliva, onde estaba Juan Compañero, que será o editor de Rosalía de Castro. E entón aí é recibido ese verán en Vigo, estaba ata 2 meses convivindo con esta xente, publicando poemas, recitando, participando, dando homenaxes, e aí é cando se enamora dunha muller que el, nos poemas, na dedicatoria dos poemas, sinala como F. pero que se trata de Felisa Taboada, unha persoa que xa está identificada, mesmo por comentarios de cartas, por cartas, fundamentalmente de amigos de Murguía, ou entre Murguía, amigos de Aurelio Aguirre, ou entre Aguirre e Murguía, sobre todo. Este caderno, entón, recolle todos eses poemas que están, algúns deles datados, exactamente 5, os poemas que existen, que quedaron, que sobreviviron ao orientamento de follas, son agora 50. O manuscrito, o caderno manuscrito ten ao final un índice, pero tamén o índice ten unha página arrancada. O índice é un listado que ocupa 2 follas e a terceira desaparece. Se contamos o índice que sobrevive e comparamos co que queda no interior do libro, vemos que seguramente habería ata 70 poemas, alrededor de 70 poemas. Algúns están incompletos, os que están datados, que dicía que eran 5, están datados en 1856 e 1857.
Por que estaba preparando este libro Aurelio Aguirre? Porque estaba iniciando, ia iniciar a edición do seu primeiro libro. Ese primeiro libro ia chamarse Recuerdos de Agosto, ensayos poéticos, que así está anunciado na prensa. Son pistas que iso que se chama anecdótica tradición indirecta que se vai seguindo. Noticias, citas, referencias ao libro ou ben citas de textos, etc. Está preparando un libro para publicar por entregas. O editor é Manuel Mirás, vai ser Manuel Mirás que tiña a imprenta en fronte da entrada da universidade. E a idea era empezar a publicalo na primavera de 1858, es decir, este libro empeza a recompilalo a volta de Vigo, 1857. En xaneiro xa na prensa se anuncia que vai empezar a sair por suscripción, por iso se necesita recoller suscriptores na primavera, vai sair por entregas para despois ser encadernadas. As entregas van ser de 2 pregos, que son 16 páxinas, e calculanse 20 entregas. Todo iso, bueno, tienen que facer, son moi de letras, tienen que facer uns cálculos, non? Anunciábanse 200 páxinas. Este foi un dos casos, quitando Recuerdos de Agosto, poesías de don Aurelio Aguirre Galarraga, que máis problemas me deu para a preparación da edición crítica. Porque esas entregas empezaron a aparecer en maio. Hai un amigo dele, Antonio de San Martín, un poeta de Coruña, que escribe que acaba de recibir a súa primeira entrega en maio. Ia sair cada semana, semanalmente, non? Pero o poeta morre o 29 de xullo de 1858, dicir, se sai en maio, morre en xullo, xa daba tempo, se chegan a sair semanalmente para que o libro estivese completo, pero non é tal, non é así. El morre cando o libro se está entregando, pero deixa as últimas partes sen entregar. Este é un dos propósitos, estou enlazando todo, tiene todo moi... pero creo que se pode seguir, non? Este é un dos propósitos que a comisión que se forma instantáneamente ao coñecerse a noticia de que Aurelio Aguirre afogou na praia de San Amaro de Coruña, pois é o propósito que a comisión se propón, autoimpón. Aparte, un deles é trasladar o cadáver de Aurelio Aguirre para que poida ser enterrado aquí. E este propósito de acabar coa obra que estaba traendo entre mans, procurando que sigan as suscripcións, que a xente colabore facendo unha colecta para que a nai de Aurelio Aguirre non se vexe obrigada a afrontar eses gastos. El pertencía a esa familia onde a nai que quedara viúva, ele era o máis pequeno dos nenos, perdeu o pai con 4 anos. Esa nai viúva volve a casar un home que se dedicaba aos leis, un suizo, bueno, dedicábase ás leis, e que era galego, e era un padrastro que actuou case como un pai amoroso toda a vida con Aurelio Aguirre, pero non tiñan suficientes cartos para seguir. Total, que ensayos poéticos vai seguir publicándose, pero había que saber exactamente en que momento quedaba interrompida o reparto de entregas pola morte do poeta. Por que? Porque o principio fundamental da crítica, da edición crítica, é que para restituir os textos o máis fidedignamente posible a como os quiso facer o autor, hai que dar prioridade aos textos publicados en vida, é dicir, autorizados por ele. Había moitísimos textos, moitísimos poemas que aparecerán póstumamente, versións distintas dos poemas, entón había que dar prioridade aos que aparecerán en vida. Nun primeiro momento, eu facendo cábalas por un detalle de modificación da impresión dos poemas, pensei que había un corte exactamente na página, calculaba 82 era, e aí empezaban os poemas que non revisou, senón que foron revisados seguramente polos amigos, non? Porque todos
casi todos eles eran poetas, e incluso un irmán del, o irmán de pai de nai, máis pequeno, tamén era poeta, José Seijas Galarraga. Entón, podían intervir modificando os textos. Pero despois, estudando ben o asunto, indo con Enrique Alvarellos de Biblioteca en Biblioteca, porque só existían 3 exemplares de ensaios poéticos neste momento en Galicia que teñamos localizados. Pois, despois de revisalos, agora direi onde se atopan, cheguei á conclusión de que a morte do poeta coincide coas 5 primeiras entregas, é dicir, os poemas que el editou revisando da súa man chegan ata a página 104 e o resto, o que quedaba, eran os poemas que foron modificados porque as versións que ofrecen son distintas ás que aparecían na prensa. Ben, este libro quedou inconcluso. Seguindo pola prensa ou as pistas que nos podían informar sobre que pasou con estas entregas que quedaban sen publicar e que os amigos intentaron sacar, pois que non aparecían, e ás veces na prensa, tanto desde Vigo como de Coruña, preguntaba cando se van proseguir as entregas de ensaios poéticos. E isto vai facerse, vai ter lugar en 1859. Sin embargo, en setembro, ademais, un ano despois, máis de un ano despois da súa morte. Sin embargo, o libro queda interrompido. Falta a última entrega e falta o prólogo. Sábese que falta o prólogo porque quedaron reservadas as 24 primeiras páxinas de ensaios poéticos, notas na numeración, e o prólogo estaba reservado a Murría. Murría nunca o escribiu, quedou así, quedou incompleto, e entón os exemplares que sobreviviron están encadernados, ás veces están encadernados junto con poesías selectas, que é a edición póstuma dos seus poemas, e hai un exemplar no Instituto Padre Sarmiento, que vamos ver, aí rescatamos tamén a fotografía, o retrato. Hai outro exemplar se non me equivoco, botasme unha man, en San Francisco, na Biblioteca de San Francisco, que é onde estaba o retrato, non é o Padre Sarmiento. E hai un terceiro exemplar na Real Academia Galega. Na Real Academia Galega é onde acudín primeiro e vin que había ensaios poéticos, os pregos sen encadernar. Entón, entendín, aí tiven que armar todas estas suposicións, porque estaban tamén, había menos poemas que nestas dúas copias que quedaron das dúas bibliotecas de Santiago. Isto que quiso decir, que despois, con un estudo posterior, calculando máis ou menos cando puido morrer, pois quere dicir que na Academia Galega só existen esas entregas, eses poemas que se publicaron en vida de autor, e non existe a parte póstuma. Ben, o seguinte libro impreso, porque acabo de dar o salto del manuscrito al libro en ensaios poéticos, é Poesías selectas. Este libro aparece en 1901, é dicir, 47 anos despois da morte de Aguirre. É o libro que ten máis variantes, máis diferenzas. As versións que ofrece son as máis distintas se miramos as de Recuerdos de Agosto, ensaios poéticos, e se miramos as da prensa, que localizamos un montón delas. Entón, era un enigma, Poesías selectas, por que había tanta modificación? Apreciei, ademais, que había cortes, unha especie de censura que podía ter... todo eran consuturas. Indagando na Real Academia Galega, atopei no fondo Martínez Morás, onde estaba buscando, onde aparecía este caderniño de estudante, casualmente, ao lado do caderniño de estudante, aparecía toda a documentación que había, que existe por agora, da edición de Poesías selectas. E eran cartas do prologuista Leandro Saralegui e Medina a Andrés Martínez Salazar. Unha letra endemoniada, verdade que Deus... Porque todo o de Aguirre era dificultoso, verdade, caótico e misterioso. Entón, Aguirre facendo misterios, pois era
parte do traballo. Este é un exemplo de como escribía, casi me empecé a chorar cando vi esta letra, que empecé a preguntar na academia aos que traballan en se non podía entender algo, ninguén entendía nada, e, bueno, a forza de mirar moito lo que eles ten escribido. Son cartas nos que Leandro lle di a Andrés Martínez Salazar, a carta está datada no ano 98, se pode ver. Leandro Saralegui Ferrolán, historiador, amigo de Aurelio Aguirre, quería moito, e entón está decidido a facer a selección, non só fixo o prólogo, senón a selección. E entón, para facer a selección, fai un listado que toma de recuerdos de agosto, é dicir, a comprobación aí foi a clave que nos deu sobre o misterio das marcas, unhas marcas negras e vermellas que aparecen no manuscrito Recuerdos de agosto. Entón, vai dicindo Andrés Martínez Salazar que está facendo unha lista, escollendo os poemas que resultan mellores, e revisa todos os poemas, e vai facendo cambios, o sea, permítese facer cambios. Di el que por razóns de, bueno, porque apreciaba moito o amigo morto, que morreu moi novo, e claro, non tiña tempo de revisar, non tivo tempo de revisar todo, entón as revisións van facelas eles. Unas veces é por razóns estéticas, logo leí algún poema, e mesmo di, a ver, estes poemas, este poema ten unha estrofa penúltima que non soa ben, vou cambiarla por esta, ou, a ver, que o diga, que dea permiso Murguía, entón aquí aparece a persoa de Manuel Murguía como asesor, como que dá, como albacea literario de Aurelio Aguirre. Outras veces son por motivos morais, descaradamente, non? Entón hai cortes, puntos suspensivos en poesías selectas, a unha pescadora, por exemplo, el Expósito, outra. E outros cortes son por motivos ideolóxicos, mestúranse con morais. Cando é moi duro, porque Aurelio Aguirre era demócrata, era extrema esquerda dos anos 50, era un seguidor, como toda a súa xeración, da revolta de Falardo, que despois se repetiría no ano 54. E son os que están esperando a chegada de Eduardo Ruiz Pons, é o ambiente de Rosalía de Castro e de Manuel Murguía, o Partido Democrático de ese momento. E entón, para o ano 1898, que é o ano do desastre, pensemos, e de unha reacción españolista centralista moi dura, é un período totalmente distinto políticamente falando, entón hai cousas que a Leandro Saralegui parecenlle inconvenientes, e entón corta o cambio. Ben, todo isto feito con moi boa intención, xa digo, non con unhas tesoiras sensores. Ben, vayamos a máis documentación, a prensa. A prensa na que aparecen prácticamente todos os poemas máis importantes de Aurelio Aguirre, ademais unha abundancia que sobrepasaba as miñas expectativas, pois a prensa é a prensa liberal que había en Galicia nese momento, había un pouco en Vigo e outro en Coruña. Aurelio Aguirre non estaba moi contento co ambiente clerical santiagués, tivera moitos problemas despois do banquete de Conso, como sabido, despois de ler os poemas do famoso Brindis, que foron tres, foron o poema de Aurelio Aguirre, o poema de Eduardo Pondal e o poema de Luis Rodríguez Seoane, que logo sería un deputado liberal anos despois, un médico tamén era moi famoso. Pois despois desa lectura, o que tivo realmente máis problemas foi Aurelio Aguirre, por unha serie de estrofas con referencias religiosas. Tamén os tivo, moi gordos, Eduardo Pondal, e os dous eran moi novos, tiñan 23 anos, e foron ameazados polas autoridades eclesiásticas militares de ser coa deportación ás Illas Marianas, estaban aí preto das Filipinas, era unha cousa horrible nese momento. E entón as familias, os amigos intentaron convencer ao bispo de Santiago de que perdoase as faltas, que era xente moi nova, etc. E entón el quitou esas estrofas con referencias religiosas precisamente en Recuerdos de agosto. Xa volveremos sobre o Brindis. Ben, a primeira cabeceira viguesa liberal na que escribe Aguirre é La Oliva.
que onde está o grupo de intelectuais que mencionei antes, non? Está Juan Compañel, que se publica aí Cantares Gallegos, etc. Este é un exemplar onde se celebra os 10 anos, non? Dos fusilamentos de Carral, e aparece na parte inferior dereita un poema a los mártires de Carral de Aurelio Aguirre. Ben, é un exemplo. Outras cabeceiras, la oliva é prohibida en algún momento, porque hai cambios políticos constantemente, e entón é prohibida e cerrada, e os mesmos autores, os que graban la oliva, van a empezar a publicar no seu lugar El Miño, outra cabeceira. Aí tamén aparecerán poemas de Aurelio Aguirre. El Miño publicase no ano 57, pero desgraciadamente, así como a oliva temos posibilidade de acceder a ela, El Miño non deixou ningún resto. É imposible. Eu utilizo un caso ou dous de exemplares que quedan recortados, pero non quedou nada máis. Outra das cabeceiras, xa non temos disto, son o periódico El Clamor de Galicia de Benito Viceto, algunas de Coruña, nas que participa o mesmo Aurelio Aguirre, xunto con un grupo de intelectuais, tamén liberais, que son Ricardo Puente Ibrañas, José Puente Ibrañas, Antonio de San Martín, os irmáns de la Iglesia, especialmente Francisco María de la Iglesia. Xuntos van crear cabeceiras como el Iris de Galicia, el Defensor de Galicia, el Heraldo de Galicia, el Fomento de Galicia, e mesmo hai unha cabeceira que un periódico que vai fundar Aurelio Aguirre xunto con eles, que se vai chamar La Bandera de Galicia. Non sabemos se chegou a existir, non quedan rastros, son referencias indirectas. O que sí é certo é que el Defensor de Galicia foi propiciado por ele, xunto cos demais, sendo moi novo. Esa é a razón, unha das razóns por las que estaba na Coruña no ano 1858. Ben, a parte de la oliva, de todas estas cabeceiras que acabo de mencionar, tenemos tamén poemas, utilicei versións de poemas que apareceron despois da súa morte. Despois da súa morte, ata a publicación de poesías selectas. Foron moitísimas. A fama de Aurelio Aguirre crecía por momentos, e mesmo chegaban a prensa dos galegos en América. No caso da prensa dos galegos en América, utilicei como exemplo na Nación Española de Buenos Aires, deixei as versións cubanas de Follas Novas e de Galicia, que tamén reproducían. Normalmente reproducían, claro, non existía poesías selectas, as entregas de ensaios políticos, e algún que outro poema publicado na prensa que non pasara de ensaios políticos. Pasamos aos manuscritos. Atopamos tamén manuscritos soltos en diferentes bibliotecas, papeliños ás veces. Atopamos manuscritos dentro de coleccións alleas. O sea, Recuerdos de Agosto é unha colección feita por Aurelio Aguirre, pero hai un caso que é un exemplo de manuscrito solto que non apareceu nin en ensaios poéticos nin en poesías selectas, e que pasamos a esta recompilación. Será verdad? El poeta, sí. El poeta que aparecía no caderno de estudante tamén vai aparecer nun álbum que se atopou na Biblioteca do Museo Romántico de Madrid, e o álbum de Ramón Pérez Costales, que foi tamén amigo de Aurelio Aguirre. Estudou con él no ano 51, chegou aquí para estudar, terminaría marchando a Madrid a facer o doutoramento. Entón aparece aí na Biblioteca do Museo Romántico un álbum de don Ramón Pérez Costales, feito con poemas de varios amigos, hai debuxos, hai daguerrotipos moi curiosos tamén da época, e aparece el poeta, así escrito con letra primorosa por Aurelio Aguirre. Este poema vai ser o que máis veces foi publicado de Aurelio Aguirre, e o que abre Recuerdos ao noso volume. Ben, non queda, creo, nada máis. As follas rolandeiras tamén.
que se imprimían. Por exemplo, o poema do Brindis imprimiuse o mesmo ano 56 e o que existe, o exemplar que se coñece, está na Biblioteca Nacional de Madrid, que foi Enrique a transcribilo para publicarlo. E de feito é o texto base. Ben, este é un exemplo de outra folla volandeira dun poema dedicado a un dos actos do Liceo de la Juventud, 10 anos despois, no 10º aniversario. Pois sei que a numeración cansa, pero o resultado de todo isto. O proceso de edición crítica é, despois de recompilar, digo rapidamente para explicarlo, tanto textos directos como noticias, citas, etc., que formarían a tradición indirecta, pois procédese ao colato, é dicir, a comparación de textos indo poema por poema. Claro, non se trataba dun códice, dun libro, senón que se trataba de versións de poemas por separado. Entón, poema por poema, decidir que texto ia ser o definitivo, ou ia ser o escollido como a versión fidedigna. Xa expliquei antes que sería o último en vida do autor. De non existir este, acudiría a versión máis antiga publicada na prensa. Dicir, vou explicando no aparato crítico, na introducción, os criterios que seguir para elixir un texto base e a partir de él dar indicación das variantes. Cando empeza un poema, no título ponse a nota o título, a versión citada en primeiro lugar é a válida, a dada por válida, e despois as outras se existen. Porque hai poemas que teñen moitísimas variantes, moitísimas versións distintas, porque máis el poeta, e outros que non teñen máis que unha soa versión. Sempre esas follas sueltas, entón hai que dar por válida. Tamén decidí incluir os poemas que estaban fragmentados, inconclusos, porque claro, se trataba de rescatar toda a obra do autor. Isto produce o resultado de que se trata de un libro onde, xunto con poemas que teñen un nivel bastante notable, bastante bo, aparecen outros poemas que son máis ben dunha etapa primeira, que son canteros, que non están revisados, que é o mellor non sería publicado así. E eu explico que neste momento o tipo de volume exixía publicarlo todo para coñecer. Ben, sobre isto nada máis, porque é bastante aburrido, o mecánico, o traballo esgrevio, pero eu quería explicarlo porque o traballo filolóxico ten unha importancia que pasa ás veces desapercibida. O traballo filolóxico feito con minuciosidade, ou a edición auténticamente crítica. E ese traballo, unha vez que o libro está fora, está detrás entre bastidores e o libro ofrece o texto. Eu quería que o aparato crítico quedase despois, pero non entorpecer a lectura, que é moi desagradable ir lendo así. E queríamos, o tipo de letra que utiliza Enrique Arroyo nesta colección, claro, directo, fresco, que entón non se necesita ni sequera ler o aparato crítico. Que digo despois de todo iso, non se necesita. É simplemente a garantía de que o que está feito da mellor maneira posible, que haberá textos ainda por descubrir, que haberá erros como hai en calquera edición, pero eu creo que este libro vai venderse moito e imos facer edicións sucesivas tratando de ampliar e perfeccionar todo isto. Vou ir acabando, sobre Aurelio Aguirre, tería que dicir algo, porque tanto faléis dos problemas da súa escrita. O caso é que Aurelio Aguirre quiso publicar un libro que se chamara Recuerdos de Agosto, ensayos poéticos, daba igual. E o caso é que creo que este libro está aquí hoxe. Poesías selectas ten moita importancia. Foi o libro que todos estivemos lendo, coa reedición, sobre todo, desde 1994, e que dábamos por válida.
E creo que é un momento en que se pode dicir que por fin Aurelio Aguirre ve a luz, ou ve desde onde estea, porque debe de estar en algún lado con todo o que forma, ¿no?, del misterio, pois ve por primeira vez o seu libro editado. Moitas veces nas entrevistas en torno a estas presentacións de libro pregúntanme pola calidade de Aurelio Aguirre, por que está tan esquecido, que lle pasou con Rosalía de Castro, se é certo que se suicidara. Aquí hai dúas cousas. Unha é a análise literaria dun poeta importante, importantísimo nese momento, que viu a súa carreira cortada cando estaba empezando o mellor, pero que era importante porque vivía un momento trascendental na cultura galega, que cando se está formando iso que poucos anos despois vai explotar como o resurdimento, porque logo se chamaría resurdimento. E é un traballo non só, o libro fundacional é Cantares Galegos, 1863, o libro de Rosalía de Castro, pero detrás e alrededor de Rosalía de Castro hai todo un mundo de literatura en castelán, porque a literatura galega aínda está sen formarse, e aínda moitos deses autores van ser bilingües, a mesma Rosalía de Castro que é preciso coñecer. Nese mundo Aurelio Aguirre tiña un papel importantísimo. Era, cando morreu, o poeta máis famoso de Galicia, máis coñecido, máis lido e máis aclamado. Fora de Galicia, os seus poemas corrían pola prensa dos liberais, dos demócratas, sobre todo, pola discusión de Madrid, onde publicara tamén Rosalía, por el zaragozano, porque tiña un protector que estaba detrás destes periódicos. Tiña Aurelio Aguirre un protector político que era Eduardo Ruiz Pons, o que dedica precisamente un poema que non está aquí porque Leandro Sagaregui pensou que xa pasara o tempo de falar de Eduardo Ruiz Pons, que xa morrera no exilio en Porto e non había que falar dele. Que fortuna tivo Aurelio Aguirre? Pois podemos saberlo por todos estamos interesados nele, todos tiñamos o misterio dele. E por que hai misterio en Aurelio Aguirre? Pois porque nada máis morrer empezou o ruso do suicidio, porque era un poeta exaltado, afectuoso, entregado, arrebatado, moi coñecido, e entón o último acto dramático sería tirarse no mar desde as rochas de San Amaro, desde as praias de San Amaro, que a saber como eran, porque agora está todo urbanizado con paseos marítimos, pero debería de ser moito máis salvaxe. El morreu, era un obseso do mar, como dirían tamén os seus lectores, porque moitas veces está falando do mar nos seus poemas, moitas veces fala de morrer, de estrellarse contra unhas rochas, pero non era o único. Falaba do mar Nicomedes Pastor Díaz, falaba do mar Lord Byron. Era un tópico da poesía romántica moi usual. É certo que el ten unha enorme afición a tomar baños de mar, como di a prensa da época, e que o mar, se era a primeira vez que o vía en Vigo, en 1857, que non, era algo que o fascinaba. En a Coruña chegou detrás da súa amada, Felisa Taboada, que veraneaba ese verano en Alá, pero tamén para coñecer o mar máis salvaxe, que tantas veces mencionara nos seus poemas. E ali morreu. Eu creo que morreu, non hai datos, estiven mirando a prensa, o momento en que morre é o máis especial, o mellor momento da vida de Aguirre. Sería absurda a idea do suicidio. Estaba publicando a obra e tiña un amor por fin absoluto para él, que era Felisa Taboada, non o aguantaba, sempre estaba falando dela. Entón, primeiro sería por o momento vital do poeta, e segundo porque a prensa da época o que recolle é que choca contra as rochas, que ten congestión cerebral, hai dúbidas, sempre estamos falando de Enrique Meixeu, sobre o momento da morte. O momento da morte, ao parecer, foi o 29 de xullo, pero contan que o cadáver apareceu pola mañá, que a tarde anterior estaba tomando baños. Non se sabe se estaba só, se desapareceu o cadáver e apareceu despois a mañá seguinte. O certo é que se mandan telegramas por toda España, que a consternación é enorme en Galicia, e que hai un amigo del desde a infancia, Nicolás Murguía, que lle escribe ao irmán, Manuel, dicíndolle: non podo explicar que pasou, desde logo
foi un accidente, porque non ten outra explicación, e eu que di que apareceu un cadáver por aí. Murguía, nos precursores, nega o suicidio, non fala do suicidio, pero ese rumor debe de existir, porque vai formando a imaxe do poeta romántico suicida como o Larra galego, e despois esa imaxe romántica mestúrase de unha maneira bastante irracional coa idea de que se suicida por amor, pero non por Felisa Taboada, na que ninguén se acordaba xa, senón por Rosalía de Castro. E aí empeza unha lenda que chega ata hoxe e que pasou, que dicía outro día, a través dunha tese de doutoramento, de Alberto Machado da Rosa, que acaba de publicar recentemente, no ano 4, 10 anos se pasaron, La Llorento, e do que tomo, hai auténticas cousas que non se poden entender que pasase por unha tesi, e dos anos 50. A ver, di cousas como, se non digo de memoria, que falando de Rosalía, porque a tese é sobre Rosalía de Castro, na página 51 dese libro di: Rosalía perdera a virxinidade cando casou con Murguía, pois tal é o tema central do seu libro La Flor de 1857. Di Aguirre foi vou deixar de buscar a cita, di que Aguirre foi unha das relacións de Rosalía de Castro cando ela era ainda moi nena, que Aguirre se deixou querer e logo abandonou a Rosalía. E Rosalía perdeu a virxinidade porque é unha obsesión en toda a tese, un veciño anónimo de Padrón, literal, veciño anónimo de Padrón. Entón, o problema de Rosalía acabou resolvendo o pobre de Manuel Murguía casando con ela. En unha serie de disparates que están... non sabía eu da existencia deste veciño de Padrón, claro, porque non casan as datas. Morre Murguía, morre Aguirre en agosto e Rosalía ten a primeira filla en maio. Entón, a partir de aí, e de outros autores como... que non chegan a tanto, que falan da relación amorosa de Rosalía e Aguirre, entre eles Gamallo Fierros, que fala disto, Salvador de Madariaga, tamén fala disto, ainda que pon máis algodóns, di, non sabemos, é posible, as datas non concordan, pero desde logo ten que haber. Pois a partir de aí a lenda vai aumentando, ata chegar a oír auténticos disparates. Polos datos que eu pude recoller, non hai nada disso. No libro hai un poema dedicado a Rosalía, que non sei se que é un eloxio de Rosalía intelectualmente falando, e eu creo que mesmo chamando a fea, con perdón, outro día falaba con un profesor que me reñía por iso, de alguna maneira. Dice, para a linguaxe da época, ese soneto que le dedica a Rosalía, a verdade é que é tremendo. A muller o que ten que perseguir a... un soneto que sería políticamente correcto hoxe, pero para a época non é. E logo o poema que le dedica a Rosalía de Castro, Aurelio Aguirre, é o máis neutro de toda a prórroga poética efusivo, pero hai amigos que escriben auténticos poemas de amor a Aurelio Aguirre, non a Rosalía. A Rosalía non ten nada de culpa. Forma parte isto tamén da mitificación de Rosalía. Unha muller así non podía casar con unha maioría. O que nos gustaba para Rosalía era Aurelio Aguirre. Con isto, desexando boa lectura a todos, moitas gracias.